Creo que vaya a ser positivo, desde luego, para a cidade. Quero agradecer a implicación da Xunta a través das dúas consellerías para que esta ponte, emblema desta cidade, emblema da provincia e emblema de Galicia, pois poda lucir como vades a ver nos intres. Creo que ese esforzo hai que valoralo. E quero tamén valorar o empeño tamén da Xunta de Galicia para que esta ponte, desde logo, siga.